Máis protagonistas neste programa especial, que a gusto estamos en Boiro, hoxe coa radio na antesala de varios días de festas. As festas do verán de Boiro, as primeiras do verán nesta zona, primeiras do Barbanza, as únicas do interior da urbe, do centro de Boiro, hai outras moitas espalladas nas parroquias en diferentes localidades, e dentro da programación que acabamos de repasar coa concelleira, pois hai un par de eventos que queremos destacar. O Remember Fest, que se vai celebrar xa mañá, despois do pregón, e o Luns das Peñas. Que é isto do Luns das Peñas? Bueno, pois, temos a un dos seus responsables, David Laíño. Hola, moi boas, David. Hola, bons días, moitas grazas por invitarnos, Álvaro. David Boga. Sí, conoce por David Boga, apellido de David Laíño, pero todo o mundo me conoce por David Boga. Bueno, David, todo listo para as festas de Boiro? Efectivamente, temos todo preparado para mañán xa dar o pistoletazo de salida aí ás 8:30 cun pasarrúas Peñeiro que nos van a acompañar a Charanga Bebe Más, que son uns artistas, son uns cracks. Espectaculares. Estuveron o ano pasado, que estabas ti presente tamén grabando aí diante do Barbantia. Aquí ao lado. Efectivamente, aquí ao ladiño. Mañán pasaremos por aí tamén, a iso das 9 da noite estaremos por aí. Aí estaremos. Convidamos a todo o mundo que se una a ese pasarrúas, que acabará no Bar Bocacho a iso das 11 menos cuarto, para despois dar paso ás 11 da noite á sexta edición da Remember Fest, que é o plato fuerte por parte das Peñas de Boiro para o día de mañá. Que é isto da Remember Fest? Pois a Remember Fest naceu porque en Boiro gusta moito o tema Remember. Nos anos 90, 2000, Boiro era epicentro da movida nocturna de Galicia. Hai con Tonos e con outras. Efectivamente, discoteca Tonos hai un referente, sin duda, pasaron. Eu estive en Tonos co Prestige. Mira ti. Unha cita solidaria de DJs. Ese foi un eventazo. Madre mía. Eso foi un sold out, pero bueno, subera dúas tonos que se encherían ese día. Eso foi unha locura. Total. Pero bueno, eso que naceu porque gusta un pouco o son electrónico dos 90, principios do 2000. Eso mismo, é unha comarca moi ligada a, por exemplo, a DJ Goro. O ano pasado tuvemos como Sónico DB, a Cristian Maisael, tuvemos tamén outras edicións a DJ Neil, DJ Vicente One More Time, que tamén pincharon posiblemente nese festival. Estiveron. Noutro moi similar. Estiveron. E tuvemos noutras edicións, e o plato fuerte deste ano empezamos ás 11 da noite cun DJ que para nós é da casa, estuvo en moitos eventos nosos, como ven sendo o gran Marcos Magán, amigo e compañeiro. Efectivamente. Verbena FM, está en todos os tinglaos. Sí, señor, está por todos lados. Pues un saúdo, Marcos. Estará abrindo. Estará abrindo ás 11 da noite. Sí, van ser 3 actuacións cunha duración de 90 minutos cada unha delas. Vale. Abre ás 11 DJ Marcos Magán. A continuación vai un DJ local que pincha moito aquí nun pub de Boiro que chaman Arena, que é Bruno DJ, que vai ser o encargado do set desde as 12:30 hasta as 2 da mañán. E vai a ser o antesala do plato fuerte deste ano da Remember Fest, que ven sendo Abel de Kid. Abel de Kid, efectivamente conocido en toda España, parte do estranxeiro, DJ, produtor, ao mesmo tempo un artista nos platos. A verdad que é unha sesión moi esperada pola nosa parte. E xa así para o primeiro día. Sí, eso xa para arrancar. Para non deixar un oco de no, pum. Efectivamente, sí. Isto naceu de feito porque notábamos que o primeiro día estaba un pouquiño descafeinado para o que é Boiro, e dixemos, pois vai haber que buscar algo máis que a propia verbena, que xa é de primeira, Remember Fest con Abel de Kid. Que bueno. É de pago, é completamente gratuita. Estamos no Parque da Cachada, xusto na parte de atrás, por detrás do auditorio, ali no Parque da Cachada, que é o pulmón de Boiro. É un parque moi bonito, que agora está en obras porque están facendo un auditorio que vai quedar impresionante. Pero na parte de abaixo aí estaremos desde as 11 da noite hasta as 3:30 da mañán dando moita caña. E eso, evento gratuito con seguridade privada para seguridade dos asistentes. Importante a seguridade, efectivamente. En todo o conxunto das festas. Seguramente que falemos despois co alcalde a importancia de divertirse, pero con sentido. Efectiva, sentido ante todo. Eso. E teremos servicio de barra e food trucks para a máxima comodidade de todos os asistentes. Comer, tomar algo, disfrutar e bailar e demais. O ano pasado estive por ali, este ano... Home, este ano estás máis que invitado, esperamos ali, Haberá que pasarse. Sí, señor. Haberá que pasarse. E o Luns das Peñas, tío. Efectivamente, Lunes das Peñas, 18ª edición do Lunes das Peñas, xa. Isto, vamos a ver, é festa, é reunión. Isto das Luns das Peñas quere decir que, bueno, pues que hai moita xente que se reúne, non sei se moitas veces de ano en ano, xente que non está en Boiro, pero que ven, non, un pouco, unha cita emotiva tamén, se me permites. Porque ao fin e ao cabo, como é a única festa que temos no pueblo, no que ven sendo no centro do pueblo, as festas de Boiro, é cando todo o mundo intenta vir eses días das festas de Boiro.
e máis no lunes das peñas, porque é cando te xuntas con todas as túas amistades, todo o mundo pide libre no seu traballo para acudir a esa cita. Ese día non se para, desde as 12 da mañán hasta as altas horas da madrugada que acaba de verbena na Praza de Galicia. O no justificante, pois, luns das peñas, efectivamente, non fai falta decir nada máis no chaio que xa, bueno, xa chega con concedido, eso. Concedido. Sí. Haberá xente que dirá, onde vos conocistedes vos? Pois no Luz das Peñas. Efectivamente, pasaralle moita xente, xa che dixo eu. Quero comentar así un pouquiño breve de que vai consistir eso. Sí, por favor. Empezamos ás 11:30 ca xuntanza de peñas, para as 12 da mañán empezar cos xogos peñeiros. Sí. Ao mesmo tempo tamén hai unha festa infantil, porque tamén nós queremos chegar a todos os públicos. Vale. As peñas teñen que ser para os nenos, para os xoves, sí, adultos e maiores. Xente con fillos, xente con... Efectivamente, que podan leválos ali aos hinchables, teñen festa da espuma. E despois pasamos ás 2:45 a facer o tradicional mangueirazo de honra. Isto naceu como unha idea para destacar a unha persona relevante no pueblo, sí, ou tanto pode ser un deportista, investigadores, non nos casamos con ninguén. Isto de mangueirazo é mangueirazo de honra, porque despois xusto hai a festa da auga, entonces é o que dá o pistoletazo ca mangueira, por iso chamamos mangueirazo de honra. Este ano, en cuestión, dedicámoslle ao que puxo a primeira pedra do lunes das peñas, ao que xuntou a súa peña no ano 2006, no lunes, traendo a idea tanto da Adorna como das peñas de Rianxo, sí, para aquí, para Boiro. E ao mesmo tempo foi o cofundador, xunto comigo, o primeiro presidente das peñas Boiro AC, que ven sendo Joaquín Ribeiro. Bueno. Si non fora por él, posiblemente non estuéramos falando do que a día de hoxe é o Luz das Peñas. 18 anos despois, bueno, máis ben 20, bueno, 18 edicións pola pandemia, que non se puderon celebrar dous anos, pero é unha persona a cual ya hai que destacar o seu traballo durante todos estes anos. Pois ben merecida esa homenaxe, porque hai que poñelo en valor, efectivamente, sí. Somos o que somos hoxe porque hai alguén atrás que sembrou. Hai peñas de 200 e pico componentes. Sí, hai peñas que chegan casi aos 300 personas, 300 integrantes. Está peña hai concellos de Galicia con menos, tío. Sí, é verdade. Pois hai a peña dos Esponjas, os Copetas, esas peñas teñen moita xente. Ao fin e ao cabo estamos falando de que ese día no parque pasan cerca de 3.000 personas durante todo o día. Sí, vai ser unha locura. Ademais temos sesión vermú con varios cantantes da verbena conocidos, como son Diago Moreira de Panorama, Santi Pulido e Néstor Peña de Origen, que van a estar ali de 2 a 4. Despois de 4 a 5 damos un pequeno parón para as 5 darlle caña xa ca discoteca móvil, con Alex Larsen, Xacobo Mínimo, DJ Matre, que é hermanasas, poñendo o punto aí da nosa asociación, 2 chicas da asociación que van pinchar este ano tamén na festa. Estaremos ali hasta as 10:30, e este ano, dependendo tamén do que pase hoxe, pois tamén teremos que pañer o partido de España para que se vexa ali, porque nos colla as 9 da noite. Efectivamente, se pasa hoxe, que contamos de que pase, pois teremos que poñer o partido tamén, por iso que invitamos a todo o mundo que pase polo Parque da Cachada a calquera hora do día. Que xa me entraron ganas de Remember Fest, xa me entraron ganas das festas de Boiro. Estaremos, mañá sí que estaremos, o luns faremos todo o posible para disfrutar desta festa xa arraigada dentro da propia festa. Efectivamente. É unha festa dentro dunha propia festa, porque se toma con que che parece o cartel, así a nivel xeral? O cartel a min parece impresionante. A ver, ao mellor non está ben dicilo porque sea de Boiro, pero eu penso que son as mellores festas de Galicia sin lugar a duda, refiarme, porque temos ademais un cartel para todos os públicos. Sí. Temos orquestas de baile, temos orquestas de espectáculo as mellores, temos grupos de pop, de rock, actuacións como Ortiga no Avelouro, DJs dentro do marco das peñas e algunha actuación tamén no centro social. Folclore, charangas, de todo, da mañán á noite. Para as cativadas. Sí. Unha festa pensada sin duda para todos os públicos, así que, bueno, invitamos a todo o mundo a que acuda desde mañán venres hasta o mércores ao noso concello, sobre todo co peche que temos o miércoles, que eso non é fácil xuntar nun mismo día Panorama, Los Satélites e América de Vigo na mesma plaza. E metelle no Velouro. E no Velouro na plaza do lado, eso vai ser bestial. Cuidado, vaya curro, tío. Sí, a verdade que sí, un mérito impresionante. O Remember, o Luns, coordinar, que todo vaya ben. Volvo e repito, con sentido, con sentidiño, con responsabilidade, que as incidencias sexan pois moi leves, mínimas, para a multitud de xente que haxa, que sean mínimas, efectivamente. Isto é importante, Sí, eso ante todo. Con sentido, que veña a armar follón, que quede na casa, que nos fai un favor a todos.
quede, sí, eso mismo, que se peche na habitación que non sala hasta jueves. que poña a tele. David, explicado con ilusión. Moitas gracias. Hai moito curro, pero que o disfrutes, vale? E vémonos estes días. Vémonos gracias pola invitación e eso, esperamos vos aquí, vémonos mañán. Pois se ven pola rúa, ten moita culpa de parte da programación e de organizar o Remember Fest mañá, insisto, despois o Luns das Peñas, que tamén intentaremos deixarnos ver por aquí porque paga moito a pena. Grazas. Gracias. Vémonos, ata mañá. Chao, chao.